Despois de percorrer diferentes praias de toda Galicia, a campaña de concienciación Non sexas pirata, a praia vense a gozar non a saquear, que promove a Xunta de Galicia, achegouse esta semana aos areais da comarca do Barbanza. Para presentar esta iniciativa contouse coa presenza da propia titular de Mar, Rosa Quintana, quen incidiu nos principais obxectivos da campaña. Pois esta acción o único que intenta é concienciar a todas as persoas que se acercan durante os días de bo tempo ás playas, de que as playas que temos en Galicia son moi boas para pasear, son moi boas para tomar o sol, pero que o que non deben facer é coller o marisco, que eso é responsabilidade das profesionales que traballan durante todos os días do ano para intentar ter a mellor posibilidade de marisco nas nosas zonas. É un cálculo difícil de facer, pero soamente o que decomisan os gardacostas estamos no entorno dunha tonelada. Pero a todo isto hai que añadir pois, o que as propias mariscadoras que se pasan o día pois, intentando falar cos turistas e pedíndolle que devolvan todo aquilo que levan para o mar e todo aquilo que se nos escapa, claro, o sea, que estamos falando de moita cantidade. A iniciativa conta tamén co respaldo das propias confrarías, principais afectadas por esta problemática. Neste sentido, a patroa maior de Cabo de Cruz, Raquel Souto, aludiu ás graves consecuencias que acarrean estas prácticas ilegais para o sector. Todo o que sea concienciar aos turistas, desde a cofradía estamos moi agradecidos a todas estas campañas canto nos podan axudar con este tema. Sei que o furtivismo, a incidencia, nós temolas todos os días, polo menos nas nosas playas, tanto sea de turistas, de furtivos. No verán é cando máis problema temos. Dende a propia Consellería incídese en que, ademais do grave problema socioeconómico, o afectar as economías dos mariscadores profesionais que viven deste traballo, o furtivismo supón tamén un prexuízo medioambiental e de saúde, pois pode supor un risco para quen consume produto extraído e comercializado de xeito ilegal, ou non ter pasado ningún tipo de control que o avale.